A Academia Galega de Seguridade Pública, a GASP, impartirá 8 cursos presenciais sobre prevención e loita contra incendios urbáns e forestais, dirixidos ao persoal do Sistema Integrado de Protección Civil e Emerxencias de Galicia. Así se recollen nunha resolución publicada no Diario Oficial de Galicia, DOGA, na súa edición de hoxe. O obxectivo desta iniciativa é dotar ao persoal de emerxencias galego dunha formación básica necesaria que lle facilite a realización das tarefas que teña encomendadas. Desta maneira, o contido destes cursos divídese en 4 partes: conceptos xerais, incendios urbanos, incendios forestais e primeiros auxilios. Os cursos terán 30 plazas, cada un é unha duración de 40 horas lectivas. O lugar e a data das convocatorias determinaránse en función da localización das solicitudes recibidas. A inscrición é gratuita e o prazo para a presentación de solicitudes rematará dentro de 15 días. Pastelería Mimela, pasteleiros na estrada dende hai 20 anos. Pastelería Mimela ofréceche especialidade en chupitos de mousse e pulpas de froitas. Produtos elaborados de xeito artesán, sen aditivos e sen conservantes. Ven e proba a gran variedade de tartas e doces como o bolo rei e os caprichos estradenses ou a tarta bomba. Xeados italianos, artesáns e de Häagen-Dazs. Facemos pinchos e tartas para todo tipo de cerimonias. Pastelería Mimela, a súa pastelería de confianza.